Falta de persoal en practicamente todos os servizos e dunha regulación laboral actualizada e ausencia de diálogo. Estes son, segundo a Xunta de Persoal do Concello de Pontevedra, os problemas que están na base do conflito laboral aberto entre o goberno local e o persoal municipal. Miente. La verdad es que este conflicto va mucho más allá de eso. No es un conflicto con un único colectivo, ni es reciente, ni es salarial. La señora Fouces tiene un conflicto laboral con la totalidad de la plantilla y con la totalidad de los colectivos de este concello. Os seis sindicatos que representan os traballadores do concello reclaman que se retome o acordo que acadaran na mesa de negociación co anterior concelleiro de persoal, Vicente Legísima, un documento que no 2020 Carme Fouces, actual responsable da área, desbotou. Las mesas de negociación para la señora Fouces son un puro trámite que tiene que pasar porque la ley así se lo establece y en los que ella, pues, manipula para hacer lo que le da la gana. ¿Qué ocurre? Que esto es a lo que ella llama negociación en los medios. Miente, esto no es negociación, esto es imposición, esto es dictadura, esto es falta de diálogo. Aseguran ademais que os problemas non son económicos. Os sindicatos denuncian que case todas as áreas teñen un déficit de persoal que rolda o 25% e que en motos casos esta situación se aproveita para privatizar servizos. Cuando un ciudadano llama por teléfono y realmente le dan cita para dentro de semanas o meses, es porque no hay personal. Cuando le tardan en dar un documento es porque no hay personal. Cuando no le cogen el teléfono es porque no hay personal. Si algún político le dice que es porque el funcionario está de vacaciones, mienten. No hay personal. Ante esta situación insisten en reclamar unha reunión co alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Ademais, aseguran que continuarán coas mobilizacións como xa fixeran no pleno municipal da semana pasada e non desbotan chegar á convocatoria de folga. Es un recurso que no se descarta. Si hay que llegar a la huelga, se llegará.